Son as 6:33 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo aquí na Televisión de Galicia, chegou o momento do Voltas co Prato, chegou o momento da cociña en directo aquí na TVG. Estamos encantados de que esteades con todos nós aquí cociñando todas as tardes, que, por certo, non nos seguides? Pois moi mal feito. Tedesnos que seguir @voltascoprato, Instagram, TikTok, Facebook. Tedes aí todas as receitas penduradas, receitas que, por certo, fan uns cociñeiros maravillosos. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Hoxe é un día moi importante na vida de Xulio Mato. Moi importante, porque resulta que hoxe fun comer coa miña avó Leonor de Lugo, que lle mando un bico enorme, e díxome... Eu mando outro. Mando outro, porque me dixo: dille a Xulio que ten unha admiradora en Lugo. Por miña avó, E que che diga eso, miña avó Leonor, é o máis grande que che pode pasar na vida, Así que aí está, un bico, mándalle un bico. Que lle mando un bico, que lle mando un bico este home. Aí está, mándalle un bico. Aí está, que é maravillosa a miña avó. E Merche, bueno, non ten unha admiradora como miña avó, pero ten moitos admiradores tamén. Merche, como estás? Moi ben, estou moi ben, sí. Estás contenta? Contenta, Ves sí. con ganas de gañar? Moitas ganas de gañar. Pois, que mágoa. Pois mira, vouche contar unha cousiña. Igual tes sorte hoxe porque vas cociñar un postre, un doce. Imos ver que nos trae Mari Carmen de Zas. Son Mari Carmen de Baio, vou vos decir a receta de como fago as natillas. Poño o leite a ferver con a monda de limón, con vainilla, con canela, todo iso ferve un cachiño, despois apago e durante 15 minutiños está reposando para que colla sabor. Despois tamén poño a bater os ovos con azúcar. Despois poñolle unha cucharada de fariña de millo e voulle removendo xa as cousas anteriores, o leite todo, vou mezclándolle todo xa. Despois poño o baño María, vaise facendo lentamente durante 10 minutiños ou así. Unha vez que este todo revolto, ponse nos seus moldes e unha galleta encima e despois ponse na nevera a enfriar. Antes de servilo na mesa, eu poñolle unha pouquiña canela espolvoreada por encima e queda moi rica. Un bico para todos. Un bico tamén para ti, Mari Carmen, que estarás connosco aquí de Baio, Que sabes que Baio, Zas, a xente, bueno, pois de Baio, Zas, sí, señor, vai estar aquí con nós. Natillas, que en galego dice crema de ovo. É algo que non sabía, non se di natillas. No, tamén se pode decir natillas. Quero dicir, non, Está aceptado. Está aceptado por ti. No. Está aceptado por ti. Bueno, en galego normativo diríase crema de ovo, pero nós vamos patentar a palabra natelas. Natelas, non? Hoxe facemos natelas. O que ti digas. O que eu diga, non. Crema de ovo, natillas en castelán, vamos facer hoxe. Pareceme falso. Falso, falsísimo. Que vai facer a nosa queridísima Merche, experta en postres, doces, sobremesas, rodal? Eu vou facer unhas natelas de chocolate. De chocolate? De chocolate, unha lambetada moi rica, moi sinxela, moi parecida que fai Mari Carmen, pero coa galleta por baixo. Moi E con parecida. chocolate, porque o chocolate todo mellora. Moi parecidas son as miñas. Bueno, vale. Que vai facer Xulio Destrozapratos Mato? Pois mira, vou facer unhas natillas, pero vou facer unhas illas frotantes. Sobre a natilla vai frotar unhas nubeciñas de... Vai ir aí, non? De claras montadas. Poderíamos poñer a mítica canción de illas frotantes, no? Podría ser. Sí. A mí sona un montón esa canción. Sí, verdad. Temazo. Señoras e señores, vamos cociñar no Voltas co Prato. Non sei que vai sair de aquí. Imos aló, quedamos con Merche. Veña, vamos alá. Vamos. Quedas comigo? Sí, quedo contigo. Por onde empezamos? Veña, adiviña. Por onde comezamos? Por onde comezamos? Imos facer unhas natillas. Algo terás que aprender. Todos estes programas, algo teránche que quedar dentro. Batendo ovos. Casi. Pouco aprendeche nestes programas. Empezamos por aromatizar o leite. Que raro, soltou a noticia. Merche vai aromatizar o leite. Nunca pasou, Nunca pasou. Leite enteiro. Vale. Importante. Moi importante. Moi importante. Casca de laranxa. Que raro tamén. Con Mari Carmen, que facía con limón, con vainilla, con canela. Nos faremos con laranxa e con canela. Buah, é increíble como cheira a laranxa, nada máis quitarlle a monda, verdad? E todo ese aroma é o que queremos que vaya para o leite. Pero bueno, de todos os xeitos colles laranxa porque che gusta un pouco máis. Porque co chocolate claro. pareceme que queda un pouquiño mellor a laranxa que o limón. É máis habitual, non? Tamén, en plan chocolate con laranxa é algo bastante habitual. Laranxa con canela. E botácheslle vainilla. Canela. Oi, canela, perdón. Cañotas, por Dios. Como estamos, Como estamos? Canela. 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 Isto é unha ramiña de canela, que dá un aroma máis suave de canela que se botáramos os polvos.
Por iso che gusta máis? Sí, Entón, porque eu e a canela vamos así a medias. E coa ramiña levome mellor que co polvo de canela. Pero por que problema ten a canela? Tes algo a canela? Fixos algo a canela? Que che fixen eu? Que che fixen eu? Descubra a cara, que che pego unha... Me ca... Hombre, sempre hai cousas que che gustan máis que outras, non? Bueno, Pois iso. pois Veña, iso. laranxa e canela, aí queda. Vale. Aromatizando. Entón, agora hai que esperar, non? Hai que esperar. Ten que aromatizar e Sí, tal. pero eu teño traballo por aquí. Pois marchamos con Xulio Mato. Vamos alá. Hola, Xulio. Hola. Que tal, como estás? Moi ben. Estás ben? Moi ben. Mira, vou aromatizar tamén hoxe. Que va? Sí? Fai moi ilusión, é o primeiro día. Que estás aprendendo dela? Sí, hai que aprender dos que saben. Sí, exactamente. Ves? Exactamente. Pois mira, eu aromatizo o leite cunha piel con de limón, Unha pel, botas de casi limón inteiro. un trociño de piel, O todo. unha ramiña de canela Tamén canela. e voulle botar a vainilla, que tiña gana que sí. dela. Vale. Entón, mira, vouche aprender... A ver, isto quero velo, isto quero velo, Mira. Isto quero velo. Partimos a vaina o longo, Ajá. Ábrela toda, non? abrímola toda, vale? Por qué? Porque por dentro é por onde dentro está onde ten- eso é. o sabor, non? É Onde onde ten- aromatiza. é onde ten todo. Mira, entón, O xugo. poñémola así hacia arriba e vámoslle pasando Ah, o vale. coitelo, ves? Todo isto, Todo eso que esa sale, sustancia. eso é o que lle dá o sabor. Sí, A ver se pois, la rompemos máis. Está la liando un pouquiño. Sí, pero está un poquinho seca, pero mira, Ah, vale, vale. isto é, ves? Ese é o xugo todo. Esta é a esencia. Vale, espera. Da Espera, vainilla. a ver, déixeme cheiralo, cheira. Mira, Ostras, que cheira. moitísimo. Isto é super potente, entón con isto, mira, con media vaina, Xa se está. nos vai chegar para Para aromatizar, canto tes aquí máis ou menos de leite, ti? uns 600. 600, por aí, máis ou menos. Por que lle botamos pouco? Porque é moi potente. E porque é moi caro. Vale, entón, mira, Vale. disolvémoslo así un pouquiño, deixamos que queza, e mentres eu separei aquí 4 xemas Que unha rompeu. de 4 claras. Rompeu, pero é igual. Dache igual. O importante que é, como despois teño que montar as claras, fíjate, que non teña nada de xema, porque senón non nos monta. Vale. Vale. Que, por certo, se hai alguén que está na casa e que quere chamar ao programa porque fai as natillas, a crema de ovo de maneira distinta, por favor, chamade ao Voltas co Prato, 664-483419. O teléfono do programa, chamade e comentades as receitas, como sempre, xa sabedes, estamos para vos. E outra cousa, sabes que facemos aquí neste programa? Repartir cartos. Buah, 50 euros dunha vez, 50 doutro. Chamade ao Voltas co Prato e chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, Mari Carmen de Maio, un aplauso para ela. Hola, chicos. Hola. Como estás, Mari Carmen? Hola, moi ben. Como estás? Moi ben, vos tamén ben? De Baio, non? Sí, Baio. Sí. Vivo en Baio. Non hai problema ningún porque diga Zas, tampouco. Non. Bueno, ese non foi un pouco... Vivo en Baio, xa son de Vives en- Cabana de Bergantiños, pero Ah, vivo es de en Baio. Cabana. Conozo eu xente ali en Cabana, Ah, que sí, lles mando... moi boa xente, moi boa sí, xente. o Rivera, que lles mando un bico enorme, sí, que nos ven, ademais, todas as tardes. Moi ben, moi ben. Moi boa xente, Si que eres moi de boa Cabana, xente. pois, non sei se en Cabana faredes unha crema de ovo, unhas natillas tan ricas como as que está facendo Xulio. Seguro Vamos que non. alá. Seguro que non. Son Seguro illas que non, flotantes, ¿eh? Seguro que cañatas. sí. Son illas flotantes. Illas flotantes, vai. As natillas, Flotantes, as natillas mi má. van ser... A ver, un plato Flotantes. que é de orixe francés, pero por todo o norte da península, foise adaptando en Cantabria moi común, en Asturias tamén se come moito, e aquí, pois, sabes, o implantamos nós. Pero Xulio, unha pregunta, desde o descoñecemento, a receita da crema A receita varía? da Natella, Sí, da Natella? a receita da Natella é tal cual a de Mari Carmen. Ah, vale. A Sí, que nos Que plantexaches ten ti é a o vainilla, igual, non? a canela, o limón, O limón. o ovo, o azúcar, que xa o teño aquí, que vou blanquear un poquinho agora as xemas, e non me dou conta se ti lle botas un poquinho de maicena. E Sí. botalle un poquinho de maicena tamén. Entón é tal cual. Vale, o sea, É tal cual a súa Matillas receita. de É sin maicena. chocolate. Entón, a innovación de Xulio basicamente é nada. A illa flotante. A miña innovación é a illa flotante. Xa verás despois. Vai ser Vai ser algo que vai quedar moi morniño por riba, e a natilla vai estar moi fría, entón vai estar moi rico. Vale, perfecto. Seguro Perfecto. que sí. Vámoslo deixar ele improvisar como queira, non? Deixámosle aí Para vou blanquear un poquinho as xemas e xa vou batendo botando nas todo. xemas e vamos con Merchi Rodal. Moi Vente. ben, moi ben. Vente, Mari Carmen. A ver, Hola, Merche. Hola. Merchi Rodal. Teño leite aromatizando. Sería ideal deixalo como a ti, 15 minutiños para que collera Para todo o coller o sabor. sabor. Pero non temos o tempo. É o problema da cociña en directo. Entón, o que vaimos facer xa é botar Xa o vas botar o leite. Sí, o leite colleu un pouquiño de aroma da canela e da laranxa e vimos verter só aquí que tiñamos o azucre moreno, 100 gramos, os 15 gramos de maicena
e as 3 xemas de ovo. Deixemos aí a Clara, porque se non lle sale a primeira vez o merengue a Xulio, que teña para intentalo outra vez. Porque pode ser que Xulio... Pois que lea un pouquinho, non? Pois que lea un pouquinho. Pode ser, pode ser. Moi ben. E unha vez que ter así todo mesturado, que é o que faz? Vai outra vez para a tarteira. E pouquiño a pouco, imos a darlle calor para que espese. O sea, isto basicamente leva un meneo dun lado para outro. Sí, eso sí, foi para si quedaba algún restiño de cáscara de laranxa ou así, que non pasara aquí para a tarteira. Entón, iso é azúcar, non? Que quedou aí no fondo. Isto é un poquinho de azúcar, a xema, a maicena. Aproveitalo todo ben. Hai que aproveitalo todo ben. Moi ben. Mari Carmen, chegou un momento no que nos tens que dicir, pois non sei, cal che parece mellor das dúas receitas? Hoxe sí que son bastante parecidas, non? Que moitas veces dicimos que son receitas completamente distintas, hoxe parecense un pouquiño, pero as de Merche van levar chocolate. O final. O chocolate atrae moito, claro. Pois? Pero bueno, miramos despois ao final a ver como sale o resultado. Non xogas agora, non? Eu penso que de momento non hai que probar. Vale, pois Mari Carmen non xoga, pero Mari Carmen tense que sentar na zona de sufridores. Un aplauso para Mari Carmen de Baio, que está connosco. No Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Que maravilla, Que maravilla que nos chamedes tamén da casa. Lucy, DC, que tal? Boa tarde. Boa tarde, Como boa estás? tarde. Como estás? Moi ben. Sí, fai frío aí por Unha tarde Cee. soleada por aquí. Como? Perdona, que dicías? Unha tarde soleada por aquí por Cee. Que sorte tedes, Bueno, aquí nubes non hai, pero frío. Ai, frío hai abondo tamén aquí. Talle apretado. Mira, que che parece a idea esta de Xulio de illas flotantes? Ai, sona de maravilla eso, Xa van flotar, non sei como vai facer que flote. É un xogo de Eu densidades. tamén teño curiosidade por sabelo. Ah, que sí. Di el que é un xogo de densidades, pero bueno, a mí pinta de químico non me ten, Xulio. Nin de físico. Nin de físico. Vamos a ver, que vas facer agora, Mira, Xulio? agora xa teño aquí o leite no que disolvín unha pouquiña maicena, bueno, fariña de millo, Fariña de millo. unha fariña de millo, Vale. o leite que xa retirei a casca de limón e o pociño de canela, e agora simplemente vou dar calor e vou ir engadindo Pouco a o pouco. ovo con isto para que espese. E tes que ter tino para que se corte ou non o dá un Teño que pouco ter igual? tino para que non se me agarre, simplemente. Ajá. Bueno, Lucy, se tes que escoller unha das dúas, cal das dúas escollerías ti? Ai, pois sentindo moito por Merche, creo que escollería de Julio, Que dis, Teño Lucy? moita curiosidade por saber como flotan esas natillas. Bueno, oiches, eu tamén, pero e se despois non flotan? Flotan. Bueno, eu penso que van a flotar. Eu fíome de Julio, Gracias, Lucy. Bueno, fiarse de Xulia como fiarse do demo, pero bueno, ala ti. É o que hai, ti decidíchelo así. Un bico enorme, Lucy. Moitas gracias, outro para vos. Moitas gracias por chamar. Chao, adiós. Chao, chao. Veña, como vas? Ben, mira, ahora teño que esperar que xa vais pesando un pouquiño, ves? Mira, Sí. cando gira rápido E para? Non. e vai frenando e que vais pesando. Ah, amigo. E influe que lle des voltas cara a un lado ou cara a outro? No, eu doulle seguido, ves? Como xa empezan a non caer casi. Vale. Empezan a espesar. Fixadevos nisto. Non cae casi. No, ahora sí, ainda Ahora cae. sí, pero bueno. Pero canto máis tarda, lento non? vai, máis vai callando. Perfecto. Vale. Entón ten que ir callando e xa está. Sí, isto é, tan pronto ferva, xa o podemos retirar do lume Vale. para que non se agarre, claro. Pois vamos con Merche Rodal, antes de contarlle a Galicia cousiñas. Estamos máis ou menos no mesmo Merche proceso. está o mesmo, Está o Sí. mesmo aquí, mira. Hai que ir remexendo, hai que ter cuidado, porque normalmente polas esquinas é por onde se pega máis. Hai que irlle dando. El baile del suazo es un baile que está de moda. El baile del suazo es un baile que está de moda. Agarre a su pareja y no la deje sola. Dale una vueltecita. Ya está. Merezco un aplauso. Dale un aplauso. Moi ben. Merezco un aplauso. Eu son... Pero no lo sabe. Sí, é que non é broma, Que bailarín eres, Son cantante de orquestra frustrado. Son cantante de orquestra, eu imaginábame no palco da Panorama cantando, é así. Pero eso, calquera noite por subir. Calquera noite pode subir, sí. Bueno, telo todo controlado, Merche. Que vaya pouquiño a pouco é moi importante, vale? Non queremos que ferva aí a borbotóns e que espese rápido, non. Queremos que vaya pouquiño a pouco, vale? Pois dalle pouquiño a pouco, eu voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque esta crema de ovo ten unha orixe incerta, pero dende hai centurias quedou bastante claro que mesturar fariña, leite, ovo e azucre para obter unha lambetada é un invento excelente.
As natillas, como lle chaman en castelán, son seguramente orixinarias dos conventos europeos, donde sempre souberon sacarlles proveito aos ingredientes máis sinxelos. E sí, como podedes imaginar, pequenas variacións deron lugar tamén a outras famosísimas cremas. A pasteleira, a catalá, a inglesa. Cambiamos proporcións e algunha cousiña máis e voilà! O mundo das cremas é case infinito. Se queredes iniciar a vosa viaxe pola repostería, animádevos a probar con estas receitas que facemos hoxe aquí no Voltas co Prato. Auténticas larpeiradas que só os roubarán media horiña na cociña, pero que quedarán para sempre nos corazóns daqueles que as proben. E se non sabedes que podedes facer, seguirnos no @Voltas co Prato, que están ali todas penduradas, e podelas descargar, ver, compartir e espallar por Galicia adiante e facelas na casa. Merche, rodal. Apagamos. Que se me caiseme o pinga. Bueno, non se apaga, queda aí, non pasa nada. Apagar. O dedo non funciona. Queres que o apague eu? A ver se che funciona o dedo. Aí está. Ves, é que eu teño un dedo máxico. Porque Botamos, Fran Cañotas ten un dedo máxico. Ya está. Botamos o chocolate, xa fora do lume. Vale. Foron Vamos a ver. 150 gramos de chocolate. Sí, isto está xa espesiño, é verdad. Estas eran as natillas. Se Sí. un día queres facer natillas, chegas hasta aí, tes as natillas listas. Vale, entón, agora terías que ir dándolle voltiñas así para o chocolate, ou non? Se as queres de chocolate, botas uns 150 Pode darlle gramos de voltas. chocolate, podes darlle voltas. Ah, vale. Coa calor que ten a crema, xa se vai derreter o Vale, chocolate. Xa se derrete coa calor residual, non? Efectivamente. Vale. Ves, moi Isto, ben. quero dicir, si gañas ti, tamén gaño eu, non? Que lle estou dando voltas. Efectivamente. Claro, gañamos os dous. Perfecto. Por primeira vez vou gañar na cociña eu. 2 contra 1. 2 contra 1, pero a ver, eu non fago por un, Xulio. Eu fago por medio como moito. Bueno, según dixo o público, faz por 2. Dalle, Merche. Mira, remesemos con un pouco máis de brío, vale? Perdón. Perdón polo traballo que non valeu para nada. No, perfecto, pero mira, o chocolate está aí abaixo, Claro. e se remeses ben, vais facendo todas as natillas, vanse convertendo en natillas de chocolate. Unha vez que o quitache de lumen non hai problema, non se van queimar ou si, ou hai que ter No, tiño. xa non se vai quemar. Non, perfecto. Ai, Aí ves. que aspecto teñen, van a estar boísimas. Boísimas. A máis eu- Importante, o leite que sexa enteiro e o chocolate que sexa de cobertura. A min gústame que sexa chocolate negro, vale? Negro de todo, ou non? Negro de 70, cobertura. 80, 90, Home, aquí Tache o igual. Eso vai en gustos moito, sabes? vai en gustos. Pero a min o chocolate negro gustame moito. Este non é negro, é negro, pero non do 70%. Vale, agora temos un problema. Eu non sei se acabaches, pero ainda nos queda programa. Algo terás que facer. Sí, vou... Sí, No? vou... Ai, levaronme Que che levaron? o... Bueno, que me dis? o baño... Atención, Galicia. Hai problemas aquí, na cociña de Merche Rodal. Problemas no paraíso. Que che levaron? 2 boles que tiña para refriar a crema. Bueno, non te con preocupes xeo. que cho traen agora. Eu pido que llos traian a Merche Rodal. Grazas. E mientras tanto marcho con Xulio Matos. Vale. Veña. Xulio, ti que? Mira, eu xa teño as miñas natillas, Sí. vale? Que as podes probar, se queres. Sí, deixasme. Sí, claro. Está demasiado amable. Non me gusta cando está amable. este Mira, home. mira que textura teñen máis boa. A ver que textura ten. Que lle soplas? Están frías. Non lle soples, están frías. Claro, eu fixen maxia da tele, Porque, No, pues, porque necesito que estén ben frías. Escoita, están moi ricas, Ah, que sí? Están moi ricas, Oiche, Merchi. Están moi ricas, moi ricas. Están moi ricas. Están boas, están boas. Bueno, mira, e por outro lado, ahora o que vou facer é montar as claras. Vale, se ti tamén tes algo para facer no resto do programa. Eso é. Perfecto. Mira, para axudar a montar as claras, vamos a botar unha pinguiña de sal. Un nada, vale? Un nada. Para que nos vai axudar. E despois vamos a botar tamén un poquinho de zume de limón. Porque o sal axuda, entendo, a Axuda a que montar, monte non? e o zume de limón axuda a que non baixe. Ah, Vale. vale. Entón, Que químico estás. Estou, xa che dixen, que físico non, pero químico... Químico... Entón, darlle caña aí. Hai que darlle caña para que collan aire. Ala. Ten xenio. Sí. E se falamos do tema das cantidades, que cantidades leva? Mira, as claras. En Ou todo, en xeral, pois mira, eu aí botolle... Non lle botas azúcar despois, é isto? Nin A nada. isto botolle unha cucharada por cada clara. Aquí hai 4 claras, vou botar unha cucharada por cada clara. Pero unha culler grande ou pequena? Unha cucharada como esta, cañotas. Vale. Entón, Vale. medida de culler grande. Mira, unha, dúas, tres e 4. Vais en azúcar, Eh? Non se preocupar a xente na casa que vais en azúcar. É pa que floten. Ah, vale. É para isto, ves? É para isto. E tenlle que dar caña porque non Tiene uses que- o batedor.
Porque fai moito ruido e molesta os técnicos de sonido. Vale, simplemente é por iso. Vale. Eu creo que estando aquí contigo podemos repartir 50 euros, non? Se queres reparto e montas ti. No, pero eu falo, non te preocupes. Veña, 50 euros en xogo, señoras e señores. Como se chama a larpeirada que cociña hoxe Xulio Mato? Illas flotantes. Como? Illas flotantes. Illas flotantes. Illas flotantes. 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato e marchamos con Merchi Rodal. Xa teño solucionado aquí o baño de María. Arranxaches. Invertido. Invertido. Porque en vez de darlle calor a crema, o que lle vai a facer é darlle frío, vale? Porque por debaixo hai xeo aquí, ves? Por debaixo hai xeo. Aquí hai xeo. Aí Entón, este levanta, xeo é para podes levantar. enfriar, Mira, aí abaixo hai xeo Claro, con auga. vale. Entón poñemos a cremiña e vamos dándolle voltas para que refríe. Vale, entón é invertido para que refríe, non para que sexa un baño María que dá calor. Efectivamente. Perfecto, moi ben, Efectivamente, por eso aprendemos invertido. cousas hoxe no programa, moi ben. E temos aquí unhas galletiñas que teñen un toque de canela. Sei cales son. Vale. Sei cales son. Machaquei todas. Son unhas galletiñas así rectangulares que están moi ricas, que poñen co café. Sí, están boísimas esas galletas. Non vamos a decir a marca, pero están moi boas esas galletas. Entón, damoslle un toque crocante a No no fondo. Así un pouquiño. Buah. E despois poñeremos a natilla por riba. Xulio está nos Podes molestando. probar. Aínda sen batedor, el decía que era pola xente de son deste programa, pero non, aínda sen batedor está molestando. Son moi Ele é molesto, así. É moi pesado, ás veces. Son como o turco ese que... Vamos a repetir a pregunta de concurso que hai xente que seguramente aínda non se enterou. estou sudando, Como se chama a receita de la arpeirada que está facendo hoxe Xulio Mato? Illas flotantes. 664-483-419. Chamade. 50 euros en xogo, na Voltas co Prato. Mira que brillo colle, Sí, o que tens é que estar facendo un brazo, meu Mira home. que brillo collo, Vamos a repartir cartos, que creo que hai unha chamada telefónica por aí. Manolo de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, Que tempo fai por aí? pues aquí está, vos. Está bo? Oiches, como van as obras de Balaídos? Que outro día pasei por aí e estades a tope, Van ben, van ben. Van ben, vai quedar bonito. Máis ou menos. Mais ou menos. Veña, por 50 euros, Manolo, como se chama a larpeirada que cociña hoxe Xulio? Illas flotantes. 50 euros! Que marchan para arriba de Vigo, para Vigo. Moi ben, Manolo, se tiveres que escoller unha das dúas, con cal quedabas? Home, a de Xulio está máis ten boa pinta, pero para mí está mellor pinta de Merchia. Bueno, Manolo Tantino que... Vai quedar mal Balaídos, Sí. Por menos Xulio é capaz de ir ali e... Coitar, De plantar patacas. Eu son moi chocolateiro. Bueno, mandamos un bico enorme e vente por aquí cando queiras, vale? Igualmente. Veña, chao, marchamos Veña. con Merchi Rodal. Vamos alá. Mira, botelle un pouquiño de sal. Porque o sal potencia os sabores dos doces, vale? Entón, para o chocolate, o sal quedaría moi Pedras ben. gordas, non? O sea, desta sal... Sal en escamas. Escamas, sí. Despois, a verás por riba outro pouquiño de sal. Me gusta a túa idea. Son da túa idea. Sí, ti crees que é o segredo da vitoria? Sí, Sí. son natillas o punto de sal. O punto de sal. Como se comeras as patacas fritidas, non? O punto de sal, exactamente Mira, igual. vouche montar un para que o vexas, vale? Vale, quero velo. Pero o chocolate... Bueno, sabes que pasa? Non ten problema o chocolate porque este un pouquiño quente porque está boísimo igual. Xa, eso é certo. Ala. Quedou por baixo a galleta, Sí. por riba o chocolate. Ala. Bueno, un pouco de galleta marchou chei por riba, pero non Tiña pasa. pensado poñerlle un pouco por riba, o sea que... Vale, pues perfecto, mira. Vamos a ver. Gustan os vasiños eses, Mira, teño unha sorpresa final. Que tes? Que pasa aquí? Que pasa neste programa? Pa! Bueno, Sí, gochada. Veña, bota aí. Un pouquiño. Bota aí. E sabes que máis? E xa se tiveras unha fresiña, para No, poñerlle arriba... non lle vou poñer Ai, fresa, pero lle vou a vai- poñer aí o chocolate, vale? Bueno, un pouco de chocolate relado, perfecto. Pois mira, mentre rematas os vasiños vou falar co público. Veña. Parecece ben? Moi Veña, ben. Vamos falar co público da Voltas co Prato. Collo o micro. Señoras e señores, moitas grazas por vir. Un aplauso para vos, que o merecedes. Merecen, non é? Merecen. E vamos falar con Mari Carmen, que é a nosa convidada do día de hoxe. Que tal, como estás? Hola, moi ben. Que maravilla. Sabes que creo que xa sabíamos que eres taxista.
Ajá, sí. E dixo Xulio antes de empezar o programa que eras unha taxista moi cara. Dixo, dixo, Mari Carmen ten que ser carisma. E dixo eu, e logo, home, é de zas! Zas, Imagínate os zas que metes, eh? Zas. Sí, é así, é malísimo o chiste, pero é de Xulio. De Xulio. É de Xulio o Ai, chiste, vale? Xulio. Bueno, a ver, como ves as receitas? Pois, eso que están traballando moitísimos rapaces, Ti crees? Que ben, sí. Xulio estaba suando, eh? Non, sabín. Pero escoita, antes non te arriscaches a dicirme nada, pero quen crees que vai gañar? Non o sei, hai que probar, Fran. Agora xa está un pouco máis avanzado. Un ten chocolate con nata, outro non sabemos o que está facendo. É que os dous teñen moi boa pinta. Así por a pinta os dous están maravillosos. Incluso di Xulio, é que eu non sei o que está facendo. Sí, no, sí que se ve que está traballando. Mira para aí como traballa o Bueno, rapaz. ou pode facer que traballa tamén. No, está facendo, maravillas, ti verás. Ti crees? Sí, yo. Ti crees? Bueno, de todos os xeitos, valos probar. Valos probar. Moi ben. Un aplauso para Mari Carmen para o público do Voltas co Prato. Para vos. Vamos alá. Vamos. No, pero Mari Carmen, ainda non, Mari Carmen. Bueno, Mari Carmen pode esperar aí ainda, pode esperar ainda sentada que ainda non está impaciente por comer, Mari Carmen. Ai, ves. Mira, ahora vou enseñar como cheguei a eso, vale? Mira as miñas clariñas montadas. Xa, o que che fixeron suar. Sí. A ti non, eh? No, a mí non. A Ves, verdade que non. ves como flotan? Sí. Flota unha e flota a outra. Vale. E agora vamos a dourar cun pouquiño de lume. Bueno. Isto é o que se chama facerlle un cariño. E máis, o lume tedes unha fixación. É unha relación Sí, unha relación de amor. moi intensa. De moitos Vale, mira. De moitos E flambeados. aquí teño un pouquiño de canela con limón relado. Que guai. Vale? A ver. E isto non podo probalo de ninguna maneira. Isto sí, que é unha No, cucharada. eso non que despois fame estornudar, no. Pero isto deixarásmo probar despois, Sí, non? mira, agora botámoslle un pouquiño de chocolate relado. Esas son as sillas flotantes, mira como flotan. Ves? Fixade como flotan, mira como flotan. Moi ben, a idea foi moi boa. Un aplauso para Xulio Mato, que merece. Vamos ver de Merchi. Merchi, que xa os tes? Eu xa estou recollendo, está limpando xa. Eu xa estou limpando. Xa os ten. Pois entón vamos chamar a nosa convidada de hoxe, non? Sí. Digo eu, que veña, por favor, por aquí, Mari Carmen de Zas, de Baio. Bueno, un aplauso. Non quere dicir que eres de Zas porque eres de Baio. Sí, son Baio. Colócate aquí, por favor, Mari Carmen. Uf, que pintaza ten Ainda iso. que Zas está en Baio, Baio Zas, bueno, aí está. Sí, Bueno, Por aquí. que pintaza, mira. Mari Carmen. Que bonito, que chulada. chegou o momento de que vayas probando. Recapitulamos un pouco. Por un lado temos a crema de ovo, natillas, ou como bautizamos hoxe, natelas de chocolate con por riba a nata que lle botou o Merche Rodal e por debaixo levaba esa galletiña. Eu tiña o puntiño O puntiño do sal. do sal en escamas. O puntiño de sal. E por outro lado temos as illas flotantes de Xulio Mato. Aí están. Flotan. Veña, a probar. Dalle aí. Vai probando. Pues vamos. E mentras tanto vamos repartir cartiños. Vamos alá. Con que coroa Merchi os seus vasiños? Con que? Con nata, Xa está. Xa me chegou. Con nata que? coa Nata- coroa... nata Espera, montada. coa coroa de gañadora, non? Con que coroa Merchi os seus vasiños? Con nata montada. 664 4834 19. Chamade, por favor. Aí está, mire. Que rápido. Vamos alá. Dositeo de Lugo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Vamos alá. Con que coroa Merchi os seus vasiños? Con nata montada. 50 euros que marcha para Lugo. 50 euros. Moitísimas Vale, grazas. moitas gracias. Moitas grazas. Un bico enorme. Vale, moitas grazas, un saludo. Chao, chao. Que dure moito tempo o programa. Moitas gracias por vernos. Se aprobaches, Vale. non? Xa aprovecho. Graciña. Bueno. Vamos alá. Bueno. Mari Carmen de Baio. Despois de probar as dúas receitas, quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe? Pois hoxe para min merche. Merche Rodal! Coas súas natillas de chocolate. Moitísimos parabéns. Moitísimas gracias por vir, Mari Carmen. Gracias Foi a vos. un placer Moitas- terte aquí. Señores, señores, Gracias a nos vos. marchamos. Queden Gracias coa a vos. actualidade, queden Gracias a coa Hora vos. Galega. Vémonos mañá. Chao. Mañá.